Continuamos, Isidoro, e a seguinte pregunta que quería facerche farla un pouco sobre a tecnoloxía, e que non se entende o atletismo moderno sin o avance tecnolóxico ao servizo do atletismo. En concreto, aquí en Galicia está se vendo como a tecnoloxía está entrando dunha maneira moi importante no noso deporte, a nivel de, bueno, pues de apare apare aparellos de medición indirecta, de fotofinis, de videofinis, de marcadores, de chips, eh, mesmamente de esa de, de nova aportación importante que é o do streaming. Eh, según o tebo entender, cales son os logros máis importantes eh, acadados e cales crees que deberían centrar a mirada do aletismo galego? Coincido coa túa valoración, Claudio, cando un mira cara atrás neste ano no que se conmemora o centenario da Federación Galega, pode constatar que durante este tempo a tecnoloxía alcanzou unha enorme importancia que, por certo, é unha característica que acontece en todos os deportes. No caso do atletismo, pasamos de utilizar a principios do século XIX cronómetros de man, cintas métricas, despois apareceron o sistema de fotofinis, o sistema de videofinis, e máis tarde, apareceron sistemas de medición indireta e nos últimos anos xa unha tecnoloxía aplicada á detección de saídas nulas ou tempos de reacción e agora nos tocan os chips, as pantallas de información e tamén, como non, o streaming. Estou convencido de que este proceso evolutivo tecnolóxico non vai a parar, e por elo considero que a Federación Galega tense que abastecer de todos estos aparatos, algúns deles representan, en definitiva, unha ferramenta imprescindible para o propio Comité Galego de Suíces. Por elo, a Federación Galega foi unha das primeiras federacións autonómicas en equipar aos suíces con vídeos finis, equipos de medición indireta e, máis recentemente, cos sistemas de chips ou transpondedores. Por todo elo, a Federación Galega seguirá apostando con total seguridade por incorporar toda a tecnoloxía necesaria dentro das nosas limitacións orzamentarias para proseguir a modernización do atletismo galego. En a medida das nosas posibilidades, impulsaremos o streaming que é a evolución moderna do sitius altius fortius que, como recordarán as persoas que están vendo este vídeo, emitíuse na televisión de Galicia no segundo calne e era realizado pola propia Federación Galega, chegamos a emitir preto de 400 programas, e foi un traballo arduo, un traballo moi grande no que participaban superando o seu tempo laboral todo o persoal da propia Federación Galega. Na actualidade, apostaremos polo streaming en todos os campeonatos de Galicia e tamén aquelas probas organizadas directamente pola propia Federación Galega como unha forma moi eficaz de promocionar a difusión e divulgación do atletismo e dos atletas galegos.